A Garda Civil cree que 2 encapuchados entraron na casa a roubar, pero fuxiron cos berros da coidadora de Secundino e máis da súa neta que estaban aquela noite no interior. Era conocido aquí no pueblo bastante. Vendía lotería desde fai anos. E así atacaron o ancián. Primeiro cunha tixola, despois co seu bastón e finalmente cunha pedra. Confiabase moito na xente, na chavalada, e escollía moito cartos en instructivo, e a verdade que chamaba a atención. Esta tarde recibirá sepultura en Cambados de onde era natural Secundino Prego, o home de 84 anos que apareceu morto con sinais de violencia na súa vivenda en Poio. Unha das mortes máis impactantes, seguro, das que levamos analizadas nesta mesa. Imaginen o terror que ese home, Secundino Prego, puido pasar na metade dese camiño escuro e todo o que se chegou a defender. Para debullar o caso, temos na nosa mesa de hoxe a forense Berta Rodríguez. Como estamos, Berta? Hola, boas noites. Gracias de novo por contar conmigo. A ver se hoxe vemos en mano de quen deixamos o cuidado dos avós. E o axente de criminalística Lano Recamán. Que tal, Lano? Benvido a Expediente Oculto. Hola, boas noites, moitas gracias por facernos chegar hasta aquí e, bueno, dar unha imaxe do que ocorreu ali. Lano, ti o teu equipo investigaste desde primeira man este caso tan impactante. Pidoche un titular moi breve, como resumirías? Pois que non resulta tan doado enganar a Garda Civil. Pois con esa idea, señores, imos a coñecer un pouco mellor os pormenores deste caso e volvemos á mesa para analizalo. 2 de febreiro de 2014. Arredor das 22 horas, Secundino Prego abandona a discoteca La Luna, parada obrigada cada fin de semana para este octoxenario pontevedrés. A noite acaba de comezar, pero Secundino decide que hoxe non apurará a festa ata madrugada, como adoitaba facer dende que enviuvara, e adianta a recollida. Non o sabe, pero este será o seu último baile, a última vez que alguén o verá saír camiñando pola súa conta. Un amigo ofrécese a levalo e deixalo ao pé do camiño que vai dar á súa casa en Poio. Son arredor das 22:30 horas dunha noite na que a chuvia ameaza. A vila dorme. Secundino apura os pasos baixo a auga buscando resgardarse, pero unha sombra sorpréndeno na metade da escuridade, e o silencio da noite convértese nunha trampa. O teléfono soa na sala do 112. 2 voces de muller entran en pánico. Alertan de que un ancián está sendo atacado. Piden axuda desesperadas. Os berros confúndense con lamentos nunha chamada que acende todas as alarmas. As frases entrecórtanse. O nerviosismo pálpase. A comunicación é derivada directamente á Garda Civil, que activa varias patrullas contra o reloxo. As testemunhas falan dun home berrando ao final dun camiño e describen a presenza de varios encapuchados. Sitúan o ataque en Chancelas, unha aldea tranquila, na que a noite acaba de tinguirse de medo. As luces dos primeiros coches que chegan aluman a escena. Os axentes baixan apresurados coa lanterna na man e no medio do camiño atopan baixo a chuvia o corpo de Secundino. E o que parecía unha noite máis, unha saída máis, un regreso máis, convértese nun crime que exixe respostas. Ás veces, a primeira pista dun crime non está no chan mollado dun camiño, senón na voz de quen decide coller o teléfono. Lano, é unha chamada ao 112 a que destapa este crime. Quen realiza esa chamada? A chamada faina Albertina, que é a colladora maior, neste caso, estaba acompañada da outra, que é a que lle axudaba, que era Rocío. As dúas coidadoras da nosa vítima, que é este home, Secundino Prego. Se lles parece, señores, para entrar en materia rapidamente, imos a escoitar unha recreación que fixemos segundo os atestados policiais de como se realizou esa chamada, porque é moi interesante que a vayamos analizando paso a paso. Escoitámola e comentamos. Guardia Civil. Sí, dígame. Hola, Guardia Civil, dígame. Que nos están roubando. Pero onde vive vostede, señora? En Chancelas. En que número, señora? No 96. E ve a xente, quen é? Un río, hai un río aquí. Hai un río? Sí, por delante da casa. Dous rapaces. Pola carretera pasa un río e se van 2 chicos de negro correndo. Nun coche branco. Negro e un coche branco. Pequeno, grande? Pequeno. Pequeno. Vale, ven a dirección, vai hacia Pontevedra ou hacia Sanxenxo? Hacia Sanxenxo. Hacia Sanxenxo. Coche branco, pequeno, 2 personas, vale, de acordo, señora. Van vestidos de negro. Levan a cara de negro, tapada a cabeza con negro.
Esta é a literalidade desa chamada que recibiu a sala do 112. Berta, a nivel forense, que che parece que concorde tanto o que unha e outra muller van dicindo? Porque están super sincronizadas, a verdade. Bueno, a veces a primeira impresión pode ser esa. Eu penso que para tanto difícil é simular como disimular un delito. Penso que faría falta un pouco de templanza, talento e ensaio da situación. Pode que aquí neste caso, vindo o resultado, fallen un pouco as dúas pilares, non? Sobre a reconstrucción ou simulación dun roubo, non? E co mellor tiñan que escoitar primeiro como son as chamadas de emerxencia. Aqueles que escoitamos moitas chamadas de emerxencia xa saber distinguir entre unha chamada real e outra finxida. E claro, o bo das chamadas de 112 ou as chamadas de 061 é que quedan grabadas. Quedan grabadas nese mismo momento. Entonces, eso pódese analizar, estudiar, pódese revisar 100 veces. O relato desas chamadas son moi interesantes porque sempre se buscan incoherencias, non? É un pouco tamén o estado emocional da persoa. Escoitamos como segue esta chamada? Como é a súa casa? A ver, está un pouquiño lonxe da carretera, como canto? Non sei, pero vese desde a estrada. Sí, vese desde a carretera, é de 2 plantas. Encendimos todas as luces. Vale. Abrimos. Estamos pechadas na habitación que temos medo. Pero entraron na casa, eles? Sí. E o romperon e dedicáronse a bater na nosa porta. Vale, de acordo. Mando para aí unha patrulla da Garda Civil. Abrimos a persiana ou non? Non, esperes un momento, xa lles vou dicindo, pero vostede non me colgue agora, vale? Non colgo, non. A verdade é que chama un pouco a atención as persoas que estamos acostumadas en casos de sucesos, efectivamente, a escoitar este tipo de chamadas de auxilio, toda a información que aportan, non, a xente, porque en cuestión de un minuto xa nos contaron elas o suposto roubo. Claro, é que elas aquí o que tratan é de simular precisamente iso, un roubo. Aquí xa hai unha contradición nesta chamada que, lóxicamente, cando se estudia, non se fai inmediatamente, solicítase a chamada ao 112 e despois vaise analizando a mesma. O 112 recibe a chamada, fai o primeiro desvío, faino á central da Policía Nacional. E despois, esa Policía Nacional é quen a desvía a Garda Civil. Ese é o protocolo que seguides sempre, non? Non, ese é o protocolo, o 112 non sabe, cando elas fan de chamar a policía, non sabe se está en demarcación de policía ou demarcación de Garda Civil. Entonces, desvía a chamada, en principio, a Policía Nacional. E despois a Policía Nacional, cando xa saben que é demarcación da Guardia Civil, desvían a Guardia Civil. E nese impás, elas nas súas manifestacións din que estaban simulando unha primeira chamada para que os que entraron, os asaltantes que entraron na vivenda, fuxiran da vivenda. Entonces, non é posível que estuveran simulando a chamada e ao mesmo tempo, cando se fai a chamada, simulando o asalto. Pois imos a ver como esta verdadeira guionización de premio Óscar, como acaba, cale o desenlace. Vemos a patrulla. A ver, espera un momentiño. A ver, Cos, chama a Pico 31. Sí, xa o vemos, abren a ventana, aquí. A ver, Cos, chama a Pico 31. Estades vendo as señoras? Aquí. Ben, xa lles ven. Xa nos ven? Sí. Aquí. Xa soben para aí ahora, Por favor. Pico 31, tedes que subir andando. Temos os axentes, a primeira patrulla xa, nese escenario. En que estado se atopan estas mulleres? Estaban encerradas, non? Na habitación coa persiana baixada. Elas o que din é que están encerradas nunha habitación coa persiana baixada. Na propia chamada xa din que están vendo como están saindo dúas personas. Entón, iso xa é unha contradición. Os que atopan o cadáver é a primeira patrulla que chega ao lugar. Os que atopan o cadáver de Secundino Prego, que ademais era o dono da vivenda dende a que se realiza esta chamada. Unha persoa que acababa de enviuvar e que, bueno, pois tiña unha vida pois bastante divertida. Imos a coñecela mellor e seguimos analizando. Secundino Prego tiña 84 anos. Era viúvo e vendera lotaría durante décadas. En Chancelas, en Poio, todo o mundo o coñecía. Vivía só nunha casa grande, preto do mar. Un deses lugares onde o tempo parece ir máis lento. As fins de semana tiña unha cita fixa, a discoteca da Luna. Venía
venía todos los domingos. Llegaba a las 5 de la tarde y se iba a las 6 de la mañana, 7 de la mañana. Bailaba muchísimo, bailaba muchísimo, bailaba muchísimo. La gente joven le quería muchísimo. Era un tío muy entrañable, porque era como el abuelo. Ali non estaba só ali por unhas horas, sentíase acompañado. A noite da súa morte regresou á súa vivenda como a tantas outras veces, un domingo máis, ata que Secundino encarou un camiño coñecido, rutineiro, pero envolto en escuridade.